eno medio da ría, o compás do cantare, o ventiño que viña de lonxe, viñache o escenario tocare, viñache o escenario tocare, son as cousas que ten Vila y Xoangue. A industria musical en Rías Baixas é moi potente. Este ano 8 festivais máis un, que fai que sexamos unha referencia non só en Galicia, sino a nivel nacional e internacional. Pero este, en particular, Revenidas, ten ese compromiso coa solidaridade que fai que sexa moi grande. É un festival pois que aparte de toda a cultura que hai presente en el, que digamos ten cultura polos catro costados, eu creo que tamén pois solo sabíase, por exemplo, que se fai pola ría pois promocionando o noso patrimonio marítimo ou promocionando, digamos, os artistas locais, que eu creo que é importante. E sobre todo promocionar tamén a música en galego, que eu creo que tamén das señas de identidade que hai que destacar e da que sempre a mí me gusta pois facer referencia e animar a que a outros festivais pois sigan a liña que ten Revenidas. Hai moitos festivais durante todo o verán, temos moitos festivais en esta zona, pero poucos teñen esa característica especial que ten a Revenidas. Poucas están tan vinculadas a unha zona como a Revenidas a Vila Xoán. É un sentimento de orgullo que teñen o pobo de Vila Xoán hacia esta festa, hacia este festival, no que se mezcla cultura con un sentimento popular e con un gran cartel musical. Nos van a visitar moita xente e tamén temos que dar esa imaxe de unhas Rías Baixas, dun Vila García comprometido coa sustentabilidade. E ademais tamén coa campaña Eu Decido, Ti Respectas, unha campaña de igualdade. Medre das Revenidas, medre, medre Vila y Xoán, medre o festival. Medre. Moitísimas grazas, e remate que continúe.